Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos unha vez máis aquí ao Radar, programa 49 desta quinta tempada que estamos celebrando. Estamos celebrando, que pouco sentido ten isto, a verdade. Pero bueno, non importa tanto o que eu diga, porque hoxe vou ir moi rápido, simplemente unha reflexión, que creo que agora falaremos moito desta reflexión que vou a facer, e é que, xente, nos queremos que os nosos artistas favoritos, a xente que fai música, os grupos, saquen música todos os días, veña todas as semanas, música nova, cando pasan 2 meses dende o disco, é cando hai novo single, é cando non sei que, e bueno, a veces os tempos son chegados, como se di, pero os tempos a veces non se poden controlar ou pasan cousas ou, bueno, se estiran ou para ter un resultado óptimo pois se tarda tempo porque a nosa convidada que temos hoxe visitou a Canle en setembro do 24, daquela falamos xa de que o disco iba a vir, xa explicou un pouco como iba a ser o traballo, que estive vendo a conversa onte pola noite outra vez. Estamos febreiro, bueno, marzo, perdón, febreiro cando estamos grabando isto, marzo do 26 e o disco acaba de salir fai pouquiño. Entón, xente, os discos salen cando salen, e cando teñen que salir, e cando a xente, sobre todo o que os fai, sinten que están preparados para poder presentalo ao público. Así que, calo a boca xa, porque teño moitísimas ganas de que vexades xa en pantalla a Marian. Que tal, como estamos? Pois moi contenta, a verdad, con moitísima incertidumbre e moitas ganas de saber que che pareceu este traballo, que sei que estuvestes por aí cotilleando e escoitando, e nada, a verdade é que sobre todo veño aquí a por feedback teu. Mira, é gracioso porque ahora mismo a ti non se te viu durante un segundo e a mí non me está vendo a xente agora mismo, pero non pasa nada, como isto tamén se escoita, vou arrincando a cámara Sí, miña e xa continuamos falando, porque, joder, eu estive escoitando o disco, aparte ahora ensinarei que teño aquí o pack, que creo que é obligatorio, me parece, sí, sí. poder coller o pack para escoitalo. Falaremos do porqué do pack e un pouco do que, bueno, do que Ujú. hai detrás de todo isto, porque, joder, decía 2024, 2026, ti ahora me comentabas un pouco tamén os tempos fora de grabación. Pode parecer moito, supoño que desesperante en moitos momentos queres sacalo, pero ao final non importa tanto as prisas, sino que o resultado e todo o que envolve e todo o que vai Ujú, vir agora pois este ben ujú, preparado, non? Que ujú, supoño que importa máis eso que a cousa de quiero que a gente escoita a miña música, quero sacarlo xa, senón, pois, ujú, cando saque que este todo perfecto e que eu este ujú. convencida do que quero facer. Ujú, ujú, ujú. Sí, sobre todo, a ver, o que máis me importaba era a nivel musical, foi no que máis tardei, pois, en compoñer todas as cancións, en ter claro o concepto do disco, que tardei moitísimo en chegar ao concepto do disco, é algo que veu despois de haber feito todos os temas e que despois fomos limando que houbera unha cohesión narrativa, eh, bueno, a búsqueda no estudio, eu que sei, os tempos dilátanse tamén porque é un lanzamento polo de agora independiente e facer un disco, xente, é unha puta locura a nivel financiero, o sea, as miñas amigas estanse comprando pisos e eu, o sea, literalmente todos os meus aforros están na música. Que isto tamén creo que é algo como que temos que educar tamén un pouco ao público, que non somos conscientes que a verdade é que os músicos estamos en un momento moi peculiar no que, claro, a nosa música, bueno, facémola, regalámola ás plataformas digitales e, hola, de que vivimos? O sea, buf, é que é un tema moi delicado, a verdad. Entón, cando fas todo isto de xeito independente e financiando ti, pois todo isto tamén depende dos tempos dos teus propios aforros, o sea, a parte económica tamén é moi importante e temos que falala abertamente, porque tamén creo que contribuye a darlle o valor realmente que ten o traballo que se fixo, porque houve que facer un esfuerzo económico constante moi, moi loco. E E bueno, é verdad que eu son super exigente con o meu traballo, entón eso fai que os tempos se dilaten un pouco. E despois a vida tamén, que a veces pois a nivel personal hai circunstancias que fan que os procesos se dilaten máis, bueno, por motivos personales e de salud da miña parexa, pois neste caso, ano pasado pensei que iba a salir o disco, pero ao final
pois eu non me sentía nun bon momento personal para poder disfrutalo. Entonces, pois, esperei a este ano. Non sei se che está indo ben a conexión ou a min me está fallando un pouco. Vaiche guai. A min vai guai. Sí, vale, listo, listo. Que a veces congelábase a imaxe, pero si a ti che vai ben, xa está. Sí, márcame que está todo ben, senón vamos vendo agora Vale. e arranxamos senón calquera cousa. Pero mira, que acabas de resumir todo o que eu nesta quinta tempada estou intentando moitas veces sacar ou explicar, que a primeira parte é a parte económica, porque a parte económica en dous aspectos, porque cuidado, ti, ahora falaremos tamén, gravaches con Iago, hai un estudio, Sí. hai xa uns cartos a maiores, hai unha infraestructura. Se alguén o grava na súa casa, aínda que igual non hai a mesma inversión de cartos, hai unha inversión de cartos igualmente, porque o tempo que estás De gravando tempo. ti non estás Sí. facendo outra cousa, co cal non estás gañando cartos, tamén hai unha inversión por ese lado. Sí, sí. E despois as cousas personales, porque é certo que, joder, sacar un disco, todo este traballo, vas a sacarlo, tens que estar suficientemente, bueno, ben, cómoda ou contenta para, como dicías ti, pois poder disfrutalo, porque é algo bonito. E cuidado, que o teu traballo, ademais, estamos ante unha hora de música, de pistas, de que non é tontería, o sea, que xa vai un pouco incluso fora do normal para a industria tamén. Joder, que son moitas cousas e é importante, sobre todo, o dos cartos, que a xente entenda, porque ti dices perfectamente, subes a música a plataformas, sexa cal sexa, mellor ou peor, en todas ao Sí, final, sí. ti estás subindo a tua música non gratis, incluso pagando ti para poderla subir, 100%, é que madre mía. para que nos a disfrutemos e esperando que de alguna maneira xa non recibas cartos, se non poidas ter igual 1, 2, 3 concertos para presentar a canción, o sea que, joder, son moitas cousas, É unha locura, é unha locura. E agora que acabo de sacar o formato físico este que idei do que xa falaremos, o Ritual Salvaxe, eso eu creo que a xente non é consciente de que as nosas formas de ingresos de un músico a día de hoxe son moi limitadas, en realidad. Porque está o directo, está o merchan e os CDs xa non se venden, xente. Entonces, de que vivimos? As plataformas non pagan, porque eu creo que o público general, o sea, isto é que son cousas que teño frescas porque me dan, que se me moveron un pouco estes días, dá má sensación de que a xente pensa que a ti che chega diñeiro polas plataformas. En plan, tía, estou escoitando o teu disco en bucle. Yo, o sea, es lo que quiero, ¿no? O sea, me hace feliz, pero que sepas que a mí eso no me da ni para desayunar. Nunca, jamás. Entón, claro, creo que estes días por lo menos que estou aí lanzando, era como un pouco consciente de que me dá a sensación de que a xente non o ten moi claro isto. O público general, sí, os que nos dedicamos á música ou estamos dentro da industria, obviamente, pero digamos que o público general non ten isto moi claro, me dá a sensación. Estes días é como algo que teño moi presente. Mira, vou poñer un exemplo de algo que me contaron aquí na Canle, que algunha vez teño dito, pero bueno, se alguén xa viu moitas conversas miñas, pois lo siento por escutar a mesma anécdota, pero se alguén chega agora novo, pois vou poñer un exemplo que creo que é moi claro para que a xente sexa consciente do que ti estás a dicir. Mondra. Mondra presentou o seu traballo na Sala Capitol. Estamos ante un artista dos que está a un nivel máis alto en canto a cifras, en canto a movimento por salas, por festivales de Galicia. Contábame aquí que os concertos que fixo na Capitol, é certo que non perdeu cartos, pero el non gañou nada. Pagou o seu equipo, pagou o alquiler, pagou todo o que había ao redor, fotógrafos, toda a xente que participou de alguna maneira no disco, pero el non gañou cartos. Estamos falando dun artista como Mondra, de encher salas Capitol que non son 100 personas, que son 800 personas por noite. Se alguén como a él actúa e non está gañando cartos con ese concerto ante tantísima xente, pois canto máis o resto que estades no máis underground, que estades comezando, que estades recén sacado disco, que, ostras... É unha locura. O sea, a verdade é que estes días pensaba e digo, menuda locura, por que me dedico a isto? Non, porque non podo elegir outra cousa internamente polo de agora, pero porque mo pide o corazón, pero a verdade é que, o sea, cero bromas, é unha locura.
É que É unha loca. eu sei que non sempre a todo mundo lle gusta falar isto, non sempre a todo mundo lle gusta, pois, bueno, contar estas, entre comillas, intimidades, pero creo que é Ujú, moi necesario porque é certo, creo que a xente, hai un descoñecemento non por culpa da xente, lóxicamente, o público non ten ujú, culpa ujú. porque nadie llo ensina Non, e de feito sí, sí. o que se dá a imaxe en xeral moitas veces é de que hai moitos cartos para o artista e non ten nada que ver. Pero creo que hai que falar por eso, Ujú, porque está guai, lóxicamente, escoitar a música, pero hai que apoiar de moitas formas compartindo a música a ujú, outra xente e sobre todo ser ujú, ujú, conscientes de que, joder, unha inversión moi grande que lóxicamente ti decides facer a ujú. inversión, pois como sempre digo moitas veces, se te que prefire viaxar, gasta en viaxes e vos preferides gastar neste hobby ou nesta ilusión que tedes. Pero ostras, é que é un esforzo moi grande Sí, que sí. se non é unha recompensa económica, polo menos que a xente, joder, pois que te escriba, non? E te diga, joder, que guai a tua música, que eso non te está dando cartos, pero polo menos que haxa unha pequena motivación para saber que merece a Sí, sí, pena sí, sí, o sí. feito. Sí, sí, a nivel psicológico tamén é moi duro, todos estos anos aguantar ben psicológicamente, sacar un traballo adiante, bueno, é un factor tamén moi importante. Bueno, sin máis, estas son as cousas que creo que hai que visibilizar para que a xente valore o traballo que sacas, porque detrás dunha canción bonita hai moitísimas cousas. Pero bueno, estou super feliz, super contenta de como quedou de o resultado, do que saleu, de todo, de que a xente disfrute, que escoite, que faga o lo que queira. Estou super Unha contenta. última cousiña que quero dicir sobre isto, que despois tamén, no teu caso, creo que é Mm, innegable, é unha cousa innegable. A nivel producción, a nivel sonido, a nivel vocal, está a un nivel moi alto, eso creo que é absolutamente innegable, pero a xente tamén ten que entender que cando se saca un produto, saca unha canción, saca un disco, se a mellor non é tan perfecto como un espera, hai que entender ujú, tamén todo isto que estamos a falar, porque non mm. sempre se pode dedicar anos nun estudio, non sempre se pode Sí, sí, pagar un estudio e o sí, sí. resultado que vai a salir, pois igual non é o adecuado ou non o que ti neste caso, calquera, pois pode chegar a facer Ujú, e é ujú, como, hostia, es que a mí moito me jode moitas veces cando a xente di, es que de artistas emerxentes aquí en ujú, Galicia ou a nivel España ou a nivel tal. ujú, Es ujú. que esta canción, joder, suena un pouco mal. Xa, sona mal, pero onde a grabou? Que puido Claro, gastar claro. para gravar? Que puido tal? E entender o contexto de todo o que se saca Ujú, con ujú, todo ujú. isto, porque non sempre o resultado vai a ser óptimo, porque, hostias, ahora sí, ahora escoitamos, por exemplo, vi ahora, no día que estamos grabando, que Bisbal está anunciado para un festival en Galicia, Ujú. pois Bisbal, bueno, porque saliu do té, pero se Bisbal os seus primeiros discos fosen na casa, non sonaban como a música que fai agora, nin de puta coña. O sea, hai Sí, sí, que claro. empezar, pois a veces, entre comillas, mal ou non tan ben, por todo isto que non sempre se pode facer co que un quere. Ujú, ujú. Sí, claro, o que pasa é que eu, en este caso particular, non me permitín a min mesma que sonara, mediocre. Entonces entonces, ¿con qué productor imos? ¿Quién es el mejor? Iago Pico, pues con Iago e así con absolutamente todo, pero porque para min claro, é que o que acabo de facer para min é o máis importante no mundo mundial, entonces dixen, prefiero ir máis tarde e máis lento, pero co resultado sea top, a verdad. Top no sentido de que buscas unha fidelidade ao que a ti che sona na cabeza, entendámonos, Sí. non top para las miras exteriores, no, top para intentar ser fiel ao que a min me sona na cabeza. E nada, foi un viaxe fascinante. Super guai. Hai unha cousa que me flipa, teño eu aquí agora mismo, que non as vou a ensinar como tal, para que a xente non lle facerlle spoiler, bueno, as tarxetiñas, non? Que tes para esta viaxe que Ujú, ti propós que fagamos ujú, ao comprar o pack, que agora faremos máis del. Cousa que me flipa, porque claro, ti decías que, bueno, o concepto do disco, un pouco como ujú. foi algo a posteriori, Sí, eh, increíblemente. o certo é que, claro, eu teño aquí as tarjetas cos distintas etapas, un escoita, ve, bueno, o que tipos se pon a escoitar con calma, dalle outra escoita Ujú, incluso máis para poder entender máis, e me flipa, me alucina, me
todo o que os jóvenes poidan dicir agora de Flipa, porque Flipa agora non creo que se diga, que sen ter a idea original que fose esta maneira, teña un Sí. concepto tan marcado, tan dividido de forma tan perfecta que todo ten un sentido Ujú, lógico. ujú, em, ujú. porque, o sea, Pois, por qué? O sea, creo que a pregunta é por qué. pois mira, costoume chegar aí que flipas, o sea, moitísimos anos. Eu tiña moitísimas cancións compostas, moitísimas que non saliron, incluso o disco eran 20 e fai uns meses saquei unha e ao final son 19. No, pero hai 20 producidas. Em, e a verdade é que eu non moitas veces, pois igual o próximo disco traballas a partir de un concepto, non? Buah, pois quero explorar esta idea e a partir de aí compós. Pero é verdade que neste caso non foi así. Pero a min encántame como todos esos traballos que están superpensados, que todo ten un sentido, non? Entonces eu quería encontrarlle un sentido, pero non yo encontraba. Hasta que un día xa a miña casa parecía a Quinta do Sordo con paredes, coas paredes cheas de papeles, cos letras das cancións, con non sei que. De repente empecé a ver que as cancións estaban como agrupadas por áreas, por enerxías, como que había temáticas, ¿no? Entonces empecé a ver, buah, claro, estas todas falan sobre as relacións, estas todas falan sobre pois a esencia, a transformación, tal, non sei que. E entonces empecé a ver, como as cancións son super autobiográficas, empecé a ver que sí había como unha viaxe, sabes, personal, a través de diferentes áreas. E a palabra salvaxe viñame acompañando moitísimos anos. Eh, isto é super personal, pero é moi gracioso. Como traballo personal, eu empecé a falar coa Marian do futuro. Claro, ti ubícate, fai 6 anos que eu quero sacar el discazo padre y yo no tengo ni los ahorros, ni el conocimiento, ni nada. E estou perdidísima na vida, ¿no? Entón eu dixen, vale, a Marian que está sacando o seu disco no futuro xa existe. Entón teño que empezar como a comunicarme con ela, en plan, que fago? O sea, que paso diches ti e tal? Entón a esa Marian bauticeina. E empecé a chamarlle Marian Salvaxe. E de aí nace pois esta palabra que as miñas amigas teñen super integrada, porque eu empecé a falar da Marian Salvaxe como se fora un ser que existía. Hostia. E todas as miñas amigas están de volta e media, o sea, Marian Salvaxe 24 horas. Entón, cando xa empezou a aparecer o concepto do disco e todo, dixen, guau, é que este é o camiño hasta volverme Marian Salvaxe. Entón, o concepto da muller salvaxe empeceu a ter todo sentido lógico, porque foi o que máis me acompañou no día a día, porque era o meu intento constante de volverme Marian Salvaxe. Esa Marian que xa sacou o seu disco, que xa se adica á música, porque eu tamén viña de dedicarme a outra cousa, eu adicábame á publicidade, plantei todo, empecé coa música. Entón, Marian Salvaxe era unha persona que vivía da música, que sacou o seu primeiro disco e que esa era a súa vida normal, ¿no? Que é a miña vida agora. Entón, de aí ven o da muller salvaxe. E de aí, pois, despois derivou o experta muller salvaxe e todas estas cousas. Pero sí, seguro. Hostia, é que me flipa porque, joder, é certo que todos podemos facer un pouco máis ou menos ese mismo exercicio que ti de, bueno, no futuro, pois quero estar presentando un programa na Radio Galega sobre Claro, música. sí, sí. Claro, pero non todos somos capaces de ter a constancia, e non só a constancia, senón de ir subindo chanzos, de ir dando forma, de ir moldeando, e sobre Ujú, ujú, todo de chegar a poder rematar, ujú, porque ter ujú, a idea de futuro pois é relativamente fácil, ujú, facémonos unha idea na vida personal e na vida laboral ou tal, pois tes unha idea de como queres facer. ujú. Pero seguir despois de todo este tempo con todas as complicacións personais, económicas, vitais, deixar o traballo e Ujú. apostalo todo e chegar ata isto, supoño que máis alá de onde poida chegar isto, que oxalá poida chegar a un punto óptimo e un punto no que económicamente sexa guai e tal, pero imagino que tes que sentir un absoluto orgullo Sí, e, sí, e 100%. un
éxito polo menos personal de, hostia, eso que Máximo. imaginei está aquí, o sea, está Un é éxito real. máximo. Sí, sí, éxito máximo. O sea, y canto más miro atrás, digo, éxito total, total, total. Y más confianza me da para seguir en esta línea. Porque, bueno, con un pouco de paciencia e moito trabajo personal, todo a veces non nos tempos que un quere, pero en realidad máis pronto do que pensas. É que Sí, sí, ese foi o meu modus vivendi todo o rato, en plan, que paso teño que dar? Pois, por exemplo, con que produtor gravo? Entonces era en plan, vale, coprodutor que podo pagar ou coprodutor que quero. Entonces era en plan, Marian Salvaxe, ti que fixeches? Entonces, viñame como unha intuición de Diago Pico chama a atención, quedo con el para tomar un café. Para tomar un café podes quedar, ¿no? O sea, a un café podo invitar, sí ou no? Sí, vale, polo pues menos, venga. aparte, fai uns anos máis fácil que agora xa subiu un pouco de precio, igual é máis difícil, pero fai uns anos... Venga, le pagamos un café. Pues venga, vamos. El no ya non lo tenemos. Entón, era así todo o rato. O mismo, que fajo co traballo que teño? Que é un plan B para sustentar, pero me saca moitísimo tempo. Ti que fixeches? E era María Salvaxe, ti que fixeches? Pues toca plantar. Vale, plantamos. Te da un miedo que flipas, hubo meses de incertidumbre máxima, non sei que, pero así con todo ibas avanzando, foi a verdad. Sí, é que a muller salvaxe foi el día a día de los últimos años. É que é certo que non é fácil tamén tomar decisións, Sí. atreverse, os contextos personais de cada un influen moito Sí. e como moitas cousas atreverse a dar un paso, pois, oye, é certo que é difícil, pero alégrame que expliques esta historia porque joder, eu fai un tempo, e seguramente ti tamén coñeces algún caso de artistas galegos, xente que está empezando, que leva un tempiño, que están moi desanimados, que están pensando en deixalo, que xa non queren esforzarse tanto, que é normal, é lóxico, pero joder, o teu caso creo que dunha maneira X pode servir de certa inspiración de, oye, pois, Sí, joder, sí, sí, sí. vas chegar a sacar o disco, despois, ora o que poida pasar, pois xa veremos, e despois tamén, joder, igual que levas todo este tempo para sacar discos, pois agora, se igual de primeiras non hai unha recompensa directa, quen sabe que dentro dun tempiño poida vir todo moito mellor do que está agora. Eu se che digo a verdade, sei que todo vai a ir ben, 100%. Porque é que non queda outra. O sea, que significará ben, non o sei, pero ben vai a ir. O sea, é que non queda outra. Non queda outra e tamén creo que traballos como o meu, e non o dixo de verdade, para nada en plan flipada, sino no sentido de que traballos nos que un artista se volque todo o seu corazón humildemente, con traballo duro, con sinceridade, con amabilidade, aportando pois un respeto polos procesos. Creo que todos eses traballos necesitan ser visibilizados e que fan ben, sabes? A que nos recibe e que nos obligan a pararnos e non sei, creo que é imposible que non vaya ben, sinceramente. E depois que hai niveles e niveles de ir ben, me refiro. Ujú. Sí, claro, E por despois suposto. que pensamos de primeiras moitas veces como que ir ben é ter precisamente o que lle pasou a Mondra, que encher unha Capitol, estar en 50.000 festivales, e igual ir ben é facerse unha gira da hostia por salas, Ujú. poder estar presente en X Hai infinitas eventos formas. e, Sí, sí. e económicamente, por exemplo, xa co que falamos volvendo a esa parte económica, igual non Ujú. vives riquísima de millóns de euros ao mes, pero o que ti vas a lograr é suficiente para que poidas seguir sacando música e poidas seguir vivindo o teu Sí, día a día. sí. Que non é só pensar agora, non é só dicir, hostia, ojalá encha 50.000 salas ou encha tal, non, senón simplemente coller Ujú. e que poidas seguir vivindo da música e seguir sacando discos e 100%. seguir estando tempo para publicar o que ti queras da maneira que ti queras, que eso xa sería un Sí, éxito sí. absoluto. O éxito para cada persona é unha cousa diferente. E témolo super estereotipado, que supoño que é o que ti dices, sabes, en plan, si non ganas un Grammy non eres nadie. No. Somos moi a mente como super reduccionista, ¿no? Hmm. E bueno, pues eso. Pero sin nada. Estou super contenta, con moitas ganas de que a xente os coite, sobre todo para que me digan que lles parece, porque levo tantos anos escoitando eu sola, de verdade, que necesito que a xente os coite para que me digan, de verdade, é un momento como de dime, por favor, que che pareceu?
que che sugiere que no, que temas te ajustan, cales menos, que te fixo sentir, entendeches a película, non a entendeches. Estou como un momento de que o que máis me interesa Claro, é é o que feedback. eu sempre pregunto, estou preguntando últimamente tamén como vive a xente, pois, bueno, escribes as cancións, gravas e pois, por exemplo, preguntáballe unha das últimas conversas aos Valencianos Bernal que gravaban co disco grabado dende finales principios do 25. Oh, está un ano co disco tal, como aguantades, claro. O teu, hostia, o teu supera calquera tipo de nivel de aguantar que as cancións de escoitar, como ti comentabas, telas aí. Sendo sincera, hai algún Sí. momento no que te cansaches das cancións? Houve algún momento non cansarte como tal, senón de igual, pois, oye, tanto escoitalas, non telas fora, non ter este feedback da xente, de que digas, buah, que esta xa non me transmite o que me estaba transmitindo, xa non sei se quero ter no disco, hubo ese tipo de dúbidas? Pois mira, eso en particular no, pero o que me pasou constantemente é que me olvidaba de que tiña un disco feito. Te olvidabas que Pero tiñas un disco feito. olvidábame total, e isto é moi raro. E entonces de repente tiña que ir ao estudio por algo, pero igual de alía 3 meses ou así. E volví a escoitalo e dixo, Marian, ubícate, que tes un discazo. E entón escoitaba e eu flipaba. E era en plan, de feito teño subido algún story, en plan, cando non te acordas que fixeste un temazo, porque esa era un pouco a miña vida. Andabas en outras cousas, non sei que, preparando outras movidas, non sei que, e de repente volvía a escoitalo e era, ou encontrábamos polo ordenador e era en plan, Marian, pero esta es la puta hostia, pero tía, que tú vives como si non tuveras un disco feito. Entón, pasoume máis eso. Non me chegaron a caducar as cancións, de feito, estes días estou 24 horas escoitando disco, porque, non sei, me hace mucha ilusión. E a verdade é que pareceme unha boa señal, e falaba con Iago cando sacamos o último máster, que foi fai nada, que el dixome, joder, volvín a escoitar o disco e mira que leva 3 anos grabado prácticamente e temazos, tío, en plan, non me cansa, que boa señal, sabes? Que non é en plan, joder, isto ya está caducado estilísticamente ou... Pero a verdad é que, por suerte, que Guadi Galego sempre me decía, dame moito medo que che vai caducar o traballo nas mans. O que sí me pasou é que estaba cansada polo largo que se estaba facendo o proceso. Eso sí, o sea, nos últimos meses, o último ano, fun moi arrastro xa de ou o saco de unha vez ou é que non me apetece sacalo, sabes? Pero porque vitalmente estou moi cansada, a verdad. Entón, o sea, ahora mismo foi ahora ou nunca, o sea, saco ou xa é que non me apetece sacalo. E non porque non me gustan as cancións ou senón porque que non podo máis, xa, o sea, estou agotada. Que che dicía Iago respecto de esto? Te metía, en certa maneira, prisa de sácalo ou entendeu dende o primeiro momento como ti querías traballar en canto aos tempos, en canto a ir con calma, en canto a, bueno, ir traballando desta maneira? Pois, cando eu primeiro conocín a Iago e lle dixen que quería facer un disco de 20 cancións, díxeme que non. Díxome, é o teu primeiro disco, empeza por un single, non estás acostumbrada a traballar en estudio, aínda non sei que, é unha inversión gigante. Díxome, fai un single, non estés loca. Entón, volví a falar con ele e dixenlle, no, voy con el disco. Te estou dicindo que quero un disco. Bueno, ao principio dudei e dixenlle, bueno, pois pensámoslo e faláramos 2021, che estou dicindo, de facer alas. Bueno, pois facemos alas, que quería que fora o meu primeiro single, tal. Bueno, vale, doulle unha volta. Pasaron os meses, mira, no, yo quero ir con todo el disco. Entón tuve que volver como a reafirmarme e coller forza. E en 2022 enseñeillo todo ao completo por primeira vez e escribeume dalía unha semana e díxome, yo sigo pensando que igual es mejor sacar solo uno. E aí sí que xa lle volvín a escribir de volta e dixenlle, no, vamos con todo. E xaneiro de 2023 fixemos a preproducción de todo. E foi en plan, vale, que pesado, pues venga. Pois ya está, pois aí xa viu que daba igual o que el dixera, que tú querías el disco entero e pista. E a partir de aí, a verdade é que el entendeu tamén o sentido de todo o traballo, pois sí, sempre fomos falando. É que, claro, teño tanto material que el decíame,
podes te poñer a sacar singles o resto da túa vida e tes aí 19 singles, ou saca 4 EPs. El sempre me decía, dalle unha volta, porque podese montar de tantas maneiras o que fixestes. E intenta sacarlle o máximo rendimiento e vai probando. E a verdade que estes anos foron así un pouco de prueba e error, era a primeira vez que sacaba música. É que E así, algunhas podía ser acertei. ti podía ser perfectamente o caso. É unha cousa que entendo que a certos niveles pois xa tes unha discográfica ou xa hai un control ou tal ou lles apetece. Hai moito, a min non me gusta tanto cando a xente saca tantos singles e despois sale o disco e o disco son 15 cancións ou 14 e solo 3 novas porque xa hai 11 sinxelos Sí. que entendo, pues, cada un sabe como quere facer ou hai órdenes ou o motivo que sexa. Pero que ti realmente podías ter sacado máis singles, podías ter explotado máis o camiño e Sí. presentar o disco, pero é certo que volvo a repetir o que dicía antes, está tan marcado estilísticamente, está tan marcado os grupos de cancións que posiblemente se pervertiría o resultado Mazo. final se o fixeses con moitas máis cancións adiantadas. Mazo, e xa me arrepinto de haber sacado algunhas, como single, a verdad. E agora que o saquei, de feito, eso, un dos aprendizajes foi que me arrepentín de sacar singles, sinceramente. Porque este traballo en concreto ten sentido escoitado como foi pensado e en orden. Que non ten... As cancións collen outra dimensión e a xente decíamos estes días en plan, buah, mira que escoitara pues, Faros e me encantaba, pero que a hora que escoitei o disco e chegas a Faros e é como, vale, sí, ou con outras cancións, non? Ou portarse bien, ¿no? Pues portarse bien, tal, sí, pero ahora era como, ¡buah! Sí, después de tal. E sí, se che digo a verdad, sí, ten todo, neste caso ten todo o sentido. E eu son moi de discos enteiros, o sea, gústame de outros artistas tamén, o sea, e o single gústame tamén, pero bueno, é que depende, cada No, a proxecto ver, concreto é un mundo. os singles están ben e lóxicamente seguro que no meu caso e no caso de moita xente máis alá do concepto global do teu traballo, pois vamos a ter 2, 3, 4, 5, 6 cancións as que sexan como máis en bucle ou máis metidas nas nosas listas e tal, que eso pois seguramente pase, pero é que, hostia, escoitar un disco de principio a fin, joder, ten unha cousa, é unha cousa que ten o teu que teño que recoñecer que me parecía complicado, porque eu, pa min, sempre digo, eu son unha persona que fago contido musical, recomendo música, falo de música e non teño nin puta idea nin de tocar ni sequera unha nota, o sea, a mí dime de que es el do e yo te digo, yo que sé, sabes? Pero pa min, personalmente, unha cousa de que un disco é, vamos a poñelo perfecto, por poñer un calificativo, un disco é moi bo, é que acaba, volve a empezar, e aínda como é o teu caso, que ten esa primeira pista un pouco introductoria, pero que volve a empezar e non sintes pesadez. E co teu, sí que me digo, hostia, 19 pistas, a ver, e sin embargo, volves a empezalo e diste, pues venga, pues sigo escuchando outra vez, que non pasa nada, e para mí eso é redondo, é moi complicado de conseguir, que non haxa pues esa sensación de repetición outra vez, senón, oye, sí, escuché esta canción, pero me entra outra vez guai. E eso que é intenso emocionalmente o disco de carallo, porque todo o rato hai como carga emocional de carai, a verdad. Eso a min tamén me daba un pouco de medo, dixo, a xente igual acaba ou vai pola quinta canción e xa ten como que respirar un cacho. Pero eu misma escoitando estes días, non sei, creo que como sempre hai para cambiar de área certas cancións que che dan como un pouco de descanso emocional e ao final está esa pista que é unha nota de voz do móvil, voaceibe, e entonces vas aligerando e despois volve a abuela e cando te das conta xa estás en alas volvendo a empezar. E pasoume a min tamén. E despois, que a pesar de ser 19 cancións, o disco é corto, porque dura unha hora xusta. Sí. Para ser 19 temas eu creo que non é tanto tempo. Sí, é unha hora que é tempo, pero comparas cas O pistas que número ten de cancións, e non claro, é absolutamente excesivo. E tamén che digo unha cousa, claro. para que estamos moi acostumbrados a que cada vez os discos son máis cortos ou salen EPs, pero un disco de 45 minutos era o máis habitual fai un tempo, que dicir, non Sí, e sí, sí, o sí, teu son 15 minutos 100%. máis,
que Sí, tampouco sí. en tempo non é nada. E, joder, Non, non é unha hora. unha Sí, hora sí. escoitando música tampouco pasa nada. No, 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 no. Non é un sufrimento escoitar unha hora música. Ao contrario. No, no. Bueno, entonces, ¿qué? Dame feedback, eso que é o que necesito. Que che pareceu? Cancións preferidas, cousas que che gustaran. Venga, venga. Mira, é que creo que para explicar un pouco isto, creo que é necesario ensinar esta caixinha Venga. de aquí. Que, joder, eu teño que dicirche unha cousa. É certo que eu son, e cada vez máis, de físico, sobre todo de vinilo. E a min se me das un vinilo cun diseño un pouco cuidadiño, así, catro cousas, tampouco foi falta moito máis, lo voy a gozar porque teño aquí atrás o meu tocadiscos novo, o meu moble novo, que estou facendo unha zona aí de música guapísima Qué guai. e me flipa. Pero é certo que a idea que tiñas ti, a idea que tes con este ritual, creo que é moi acertado porque obligas, sí, obligar, creo que con cariño, lóxicamente, non pos unha pistola na cabeza, pero obligas a que quen o compre vaya polo menos a darlle unha escoita ao disco enteira, seguida e con certa lóxica. E permite que se poida entender perfectamente o disco e, como dicía, entender que o que tipos nestas tarxetiñas, aquí, así que non vou ensinar, pero estas tarxetillas para que así non haxa ningún mínimo spoiler pola miña parte, pero que ti ves as tarxetas e ti, vale, punto 3, estas cancións, e tens razón. E hai un global, que é certo que é verdade que igual no meu caso hai un punto que quizáis non chegue a entender todo, non sei se entender, pero pola parte de ser un home. Creo que é certo que igual non fago a viaxe da mesma maneira, pero ao mesmo tempo, sendo un home, e dende aquí a todos os homes animo a que collan o seu ritual e escoiten o disco, creo que nos sirve tamén para, isto que vou dicir con moitas pinzas, pero poñernos na vosa pel. Con moitísimas pistas, porque creo que nunca ou moi dificilmente vamos a ser capaces de poder experimentar os sentimentos ou as vivencias que podedes estar vivindo vos. Pero sí que como, joder, como que transmite moitas cousas e como que te fai pensar moitas cousas, te fai reflexionar e te fai pensar, isto tamén vai sonar un pouco a mellor así raro, pero te vai faz pensar na tua nai, na tua avoa, unha miña fillada que ten agora, que cumpriu 3 aniños, vai pa 4, de como pode ser a súa vida, de o que pode experimentar, do que pode vivir. E é como, joder, moi especial. É moi especial. É moi especial. E se teño que escoller unha canción, por exemplo, unha única, hai unha que me entrou moitísimo, e que creo que para ti tamén, en certa maneira, pode ser igual moi especial, e imagino que sí, que é esa colaboración, ti non me dabas antes o nome, de Guadi Galego. Con Guadi. Ese é un temazo, Que queda, me mola por unha cousa. As voces, e como queda todo, é natural. Non se nota forzado de quero porque es Guadi ou quero, sino porque realmente hai unha conexión máis alá do musical. E é unha canción intensa. Hostia. De aquelarre, de ancestras, de sanar, de sangre, de vientre. Aparte, ven antes de Canto de Liberación e é como, joder, bueno, que as tres dese bloque. Sí, é que ese é o bloque máis femenino, digamos. É un bloque moi potente, de moita forza e de dicir aquí estamos. O sea, aquí estamos nós. Sí, o disco, en realidad, nunca foi feito directamente ou racionalmente ou conscientemente desde un prisma femenino, o sea, querendo imprimir eso conscientemente. Que pasa? Que eu son unha muller, entón eso está implícito na miña vivencia, entón
claro, ao final é verdad que me decantei e tuve dudas sobre eso, de levar toda a comunicación hacia dirigirme a unha suposta muller, ¿no? Experta muller salvaxe, pero é verdad que a esencia do salvaje non ten género, sí? E eu vivino así sempre, sí? Non o vivín tanto desde o prisma femenino, menos esas cancións que obviamente falo desde a muller que son, eh, que menstrua, que pare, que pois que sufre de algunha maneira, como vós, como homes sufrides de outra maneira desde o voso colectivo, e hai cousas que tendes en común vós e sufrimientos vosos en común que nós non temos, pois non sei que, vou decir algo super genérico, vale, los chicos non lloran, pero Sí, entendámonos, sí, sí, sí. pois nós non vivimos ese juicio, nós vivimos outros, non? E, e así, en realidad a enerxía do salvaje de fondo é a capacidade que temos, para min, de sobrepoñernos, de sobrevivir. Sí, eu tocoume vivir a moi pronta edad experiencias moi duras. Pasei por un cáncer aos 18 anos moi chungo, que marcou este disco para min profundamente, e para min a enerxía do salvaje é a capacidade de sobrevivir, basicamente, nos momentos máis duros, e é algo que en realidad eso, non ten género. Que pasa? Que despois, pois, por unha cuestión conceptual, pois, o da muller salvaje gustoume moito, e acabei levando toda a comunicación por aí, e é verdad que hai xusto un núcleo do disco que é sobre a identidade, eh, e que eu neste caso exploro e resignifico que significa ser muller para min, porque son procesos que eu tuve que vivir en un momento da miña vida, de adolescente a muller, no? Si que pasas toda unha fase de decir que significa para min ser muller. O que me venden, o que me educaron, lacito na cabeza, portarse ben, ser boa nena, non molestar. Claro, para min hubo moitos anos da miña vida no que o crecemento personal tuvo que ver con redefinir que significa ser unha muller. E por eso hai cancións que falan pois, xusto sobre eso, a verdad. Sobre poñerme en paz co meu corpo, que menstrua, que doe a veces, bueno, pois procesos fisiológicos incluso, ¿no? E unidos ao psíquico e ao emocional. Pero bueno, despois o resto do disco, pois sí que sigue explorando esa energía salvaje con algo común a todos, ¿no? A morte é común a todos, a transformación é común a todos, os vínculos interpersonales na parexa son comuns a todos e a esencia, a inspiración, pois tamén é común a todos. Pasouche neste tempo que xa está recibindo feedback da Ujú. xente, que alguén entendese unha canción ou a levarse a un plano personal que nada ten que ver co que ti querías contar nesa canción, porque sí que é certo que é verdade que hai cancións que che poden levar a cosas moi xenéricas ou vivencias que todos podemos vivir, Mm. pero que ao mesmo tempo poden levar a vivencias que nada teñen que ver Random. co que ti Mm. querías plasmar. Pasou Sí, xa. 100%. Como as miñas letras son autobiográficas, pero non literales, en realidad as historias detrás nadie se entera cando escoitas unha canción. Entón, o que sí que me dou de conta é que temos unha tendencia general, e isto é unha locura, a pensar que a canción é de amor ou de desamor, ou Siempre, sí. solo existe eso. E Entonces, amor de parexa e non o amor fraternal por no, amigos, amor nin por muller, nin por siempre a tiene nai, que nin ver, polo pai, nin nada, no, amor no, de parexa. conflito sentimental sempre. Entón, por exemplo, cando saquei Alas, que para min é unha canción que simplemente fala de transformación personal e de momentos nos que tes que pegar un cambio moi drástico, pois recordo xente dicíndome en plan, buah, sí, esa canción me encanta, la que trata sobre dejar a unha relación. E yo, no, non trata sobre eso. E tú, bueno, pues si es tu opinión, ya está. Pero bueno, o importante é que a música estea ao servicio do que necesita cada un en cada momento e ya estaría. Pero ao mesmo tempo, sempre pregunto últimamente tamén eso, pero ten que ser bonito ver pois, é certo que a xente pois imos moitas veces ao típico, non? Pero Ujú. que ti tes unha idea e que a xente reinterpreta a canción Sí. e a fai súa, vale, para o típico de amor de parexa, pero
ten que tamén ser bonito de ver que esa vida, esa canción estaba dentro de ti, que ti tes a historia, pois que a xente a vive de outra maneira e ves Sí, que ten máis vida a lo da túa mente. O sea, ten que ser bonito ao mesmo tempo, non? Hostia, sí, oye, pues, sí, joder, oye, pues guai, mira. por Quere supuesto. dicir tamén que a xente está escoitando e oindo as dúas cousas. Non simplemente Ujú, hai algo aí, senón que está atenta á letra e lle dá ese significado, pero está atenta ao ujú. que está a contar. Sí, sí, sí. No, 100%, 100%, 100%. Eso es súper bonito. E Wadi. Porque é que eu díxeno fai un tempo. Creo que das artistas que non estamos valorando tanto como deberíamos Ujú, aquí en Galicia, creo ujú, que xunto a outras, pero no seu ujú. caso está facendo ou fixo un camiño moi bo para moitas Sí, de súper, vós. Ten algo moi súper. bonito que non sei se comentei en algunha conversa, pero en conversacións con xente que sempre que a vin eu, e por desgracia non foron moitas veces, pero sempre ten palabras para outras artistas en riba do escenario, que non é tan fácil que o resto de artistas aproveiten. Estando aquí na Coruña, tú ou no Noroeste, por exemplo, viu a xente de Leria, a creo que dúas das membros de Leria ali diante, e no medio da actuación nomeou a Leria e nomeou un par máis e tal, e creo que non se lle valora como realmente merece para todo boa que é como persona, creo, sen Ujú, coñecela ujú. personalmente, pero dame a sensación de que é unha persona Sí, maravillosa, é un todo sol, é un boa sol. que é como Ujú, cantante, ujú, todo boa que é como Cuadi Galego xa como ente absoluto, ujú. joder, ter unha colaboración con ela no primeiro disco, creo que Foi genial. dentro do éxito que falábamos de que o éxito Ujú, ten moitas cousas, para ujú. min isto xa é un éxito de, hostia, saco o disco e teño unha canción con Guadi. Sí, sí, foi super guai. Además foi super natural, non sei, coincidimos moi ben. Apenas nos conocíamos en realidad cando yo propuxen, pero eu tiña como unha intuición con ela, coincidíramos unha vez con Iván Ferreira e tal. E a partir de aí seguíamonos e así, e caímonos ben, foi un pouco como, bueno, xente coa que dis, creo que Sí, poderíamos ser amigas. Eh, e en esta canción en particular sempre o conto, a primeira parte que é a que canta Guadi, eu compúxena, pero sempre sentía que eu non podía cantar esa parte porque non me quedaba verdadeira, porque é unha parte que fala, pois eso, sobre parir, sobre como unha voz de muller máis adulta, e sentía que quedaba cero creíble se o cantaba eu. E entón cando pensei en ela, dixen: "Buah, se a ela lle cundira, sería increíble". Despois veu ao estudio, díxome que sí, a primeira, non sei que, pois pásome. De feito, veu a escoitar a canción e díxome: "Pois xa gravamos hoxe", tal, non sei que. Em, Ao final hubo un match tamén aí con toda a súa historia persoal, a letra tiña todo o sentido para ela e tal, e é que me parece que quedou a parte de Guadi brutal. O sea, que cada vez que a escoito digo: "Suena, tío". O sea, é moi increíble, potente. É moi potente. superguai. Encántame como lle quedou, todo. Non sei, encántame como cantou esa parte, flipame, É que flipame. queda que non é fácil nas colaboracións, pero queda Ujú. guai o sea, é o que tiña que ser, non se nota, Sí, non hai sí, nada 100%. impostado, non hai nada No, forzado, no, no, que no. non sempre pasa. Ujujú. Joder, é que de verdade me parece unha locura e un éxito e que tamén fala moi ben dela en canto a que ela o que lle importa é a música e o que lle importa Sí, son as sí, sí. persoas porque Ujujú. non todos os artistas de certo nivel de Ujú. números ou de estatus aceptarían participar nun disco de alguén debutante e a máis de alguén que non coñecían ata fai relativamente pouco tempo, eh? Pero temos que empezar a normalizar ser personas, tío. Sí. E que deixe de ser algo como, Dios, que sí, que non lle quito mérito, refiérome, eu estoulle super agradecida e esa parte xa está, ¿no? Pero digo, joder, é que eu creo que hai que ser así. O sea, eu son así, pero porque o valor dunha persona non o poño nos seus resultados, sabes? Para min o teu valor non está
Ah, sí, Dani é moi guai, pero eso, o día que teño o programa na Radio Gallega, no. Dani é o mismo, que ahora mismo estou conocendo, ten as mismas cualidades, a mesma capacidade de traballo, todo, a mesma idea, o sea, todo eso xa está na súa cabeza, esa capacidade de generar entrevistas, como, con que valores, de que maneira. Ti xa vales polo que eres. Non vas a valer máis o día que teñas máis resultados. Simplemente se externalizará e alguén máis saberá o moito que vales, non? Pero que ti xa vales. Entón, joder, naturalicemos ser persona e empecemos a darnos de conta de que a persona famosilla que non te hace caso por números, eso é un normal. Ya está, punto, Sí, pelota, lo no, dije. no, no, E ya é así. está. E seamos naturales e deixémonos de tanta tontería, tío. Seamos xente, joder, que de igual, somos o mismo bicho. Mira, outro día pareceume moi bonito unha cousa tamén. Saliu Leiva na revuelta Ah, qué guay, sí, vino. colleu O e de falou Carlos de Ares. Carlos Ares. Me flipa. Joder, a mí me dicía un colega, me dicía, "Buah, pero es que a Leiva que máis lle dá que xa ten un estatus". Xa, pero que Leiva, de repente que tamén ata fai nada non coñecía a Carlos Ares, que tamén me parece alucinante que xa tiña o tal, pero non o coñecía, e colle Sí, Leiva fala doutro artista e pide que poñan a súa canción e se pon a súa canción nun programa de prime time e é como, pois, lóxicamente, porque, genial, quer dicir, genial. creo que temos unha cousa moi metida que é como falar de outros artistas, falar de outros proxectos, falar de outras cousas, es que me va a quitar el puesto, es que me va a quitar que non che vai a quitar nada porque se de alguma maneira esa persona vai chegar a un sitio, vai chegar, e se ti non vas a chegar, pois igual non chegas polo motivo que sexa, non sei, iso xa é para outro análisis, Ujú, e ao final eu sempre me olvido desta historia que contei algunha vez. Ars de Bogotá foi telonero dunha banda de Cartagena, de Murcia, fai ujú, un tempo, unha banda que creo que non chegou ao status que teñen Ars de Bogotá, pero nun dos concertos ujú. que fixeron por ali, levaron Ars de Bogotá de teloneros a esa banda despois. Claro, diste, joder, non pasa nada. Ti levas, Ars de Bogotá o petou, ti igual non subes, ou non queres subir, porque tamén a veces Ujú, non se sube. ujú, Despois Ars de Bogotá te leva a ti, e xa está, e non pasa nada, e igual di ujú, quere ujú. colaborar contigo, que estás comezando, que é o teu primeiro disco, pero que máis dá? Quere colaborar porque lle mola a canción e xa está. Es que non que É eu que mesmo lle dou unha importancia, pero porque por desgracia non é o o habitual. habitual. Sí, sí, pero en realidad é unha cuestión puramente egoica. A mente egoica tende a poñer niveles en todo. E pon niveles nas persoas, e pon niveles nos... E eso todo é unha ilusión grandísima. Entón, bueno, non sei, eu son moi partidaria de ser... É que eu son a que son para todo Dios e dá igual que veña o primeiro ministro ou quen sea. Non sei, valoro moito a naturalidade e jolín, que seamos persoas, tío, uns cos outros e xa está. E que despois as cifras pa todo, O sea, as cifras de artistas, as cifras de creadores, as cifras de calquera cousa son unhas cifras que están aí Ujú. e que ao día seguinte esas cifras, por lo motivo que sexa, baixan un montón e a Como con todo importancia na que vida. tiñas desaparece, co cal nin te podes creer ti moito máis por ter uns números, nin podes pensar que outro che vai a favorecer máis por ter números ou que este como non ten números non me vai a facer nada porque ao final por desgracia non sempre o karma actúa pero de alguma Ujú. maneira si pode facelo e xa non tens que mirar nada máis que pois que o que vas facer Ujú. te aporte a ti, a Guadi te aportaba e a Guadi lle aportabas ti porque xa está, e Ujú. quixo é perfecto e pa diante e debería ser o máis E ya normal. estaría. Debería ser o máis normal. Ujú. Sí, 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 sí. Sí, pues 100%. É que aparte nesto estou un poquillo queimado por algunha cousa, entón me mola falalo me gusta a tua naturalidade de falalo e contalo e dicir as cousas que son. E xa está. Volvamos a isto que comentaba eu antes cando explicaba Venga. o disco, porque isto se pode adquirir na túa páxina web, se pode adquirir aí este ritual que xa a caixiña, mira tú que tontería, a caixiña que non ten nada, que dicir, a caixiña é unha caixa, non hai moito máis. Pero ven aquí para que teniña xa mola o envoltorio, como puxen aí no vídeo que subín en Instagram, eh,
xa esa mensaxe de que queres abrir, era como, quero abrirlo yo tamén. Como te surgiu a idea de esto? Ahora me ensinarei un poquinho máis tamén as cousiñas Ujú, que hai, pero como te surgiu a idea de non me vou a meter a sacar un vinilo como dicía antes ou un CD ou tal e vou sacar ujú. isto que foi tamén a Marian do futuro a que che dixo de facelo? Mira, ahora mismo déxame espillada porque non me acordo como cando foi o primeiro día que pensei en isto. Pero bueno, está claro que sacar CDs non era coherente, non porque non quixera, porque eu sempre quixen, senón porque é que non ten sentido, é que os compras por colaborar e despois non nos pos. Entón dixen, mira, sácatela Cuidado, de. os vinilos sí. Os CDs é verdad Claro, que non teño onde poñelo, pero os vinilos sí. entonces a idea durante moitísimo tempo foi sacar unha tirada de vinilos corta. Que pasa? Que por cuestións técnicas os vinilos, co meu disco non collen un vinilo. Claro, tiña que ser doble ou igual triple. É que é unha animalada. Entonces, entre que o iba a ter que pagar eu, porque os sellos discográficos aínda estaban un pouco remolóns, en que non sei que, non sei canto, e dixen, mira, a tirada de vinilos queda para un pelín máis adiante, pois Sí. si empezo a rular, a cousa empeza a ir ben ou que sea, ou teño algunha forma de financialo e fago unha tiradiña para celebrar pois, o disco e xa o venderei nos directos ou o que sea. E xa verei como carallo fago un vinilo que non me entra a música no vinilo agora mesmo. Entón, era outro berenjenal. E non recordo en que momento me empezou a surgir a idea esta, pero eu dediqueime á publicidade fai moitos anos e encántame rayarme mazo coas cousas creativamente, non? E, e todo o rato o meu anelo de fondo é que a xente se parara a escoitar o disco, de principio a fin. Porque o que decimos, te curras, que vaya todo ordenado, que tenga un sentido, non sei que. E, entón, como eu son así moi meiga e me encantan todas estas cousas e forma parte da miña vida, era tamén unha forma de introducir ao ointe na miña vida natural, que a min justame, eu soy un pouco hierbas e me encantan todas estas cosas, ¿no? Entón dixen, podemos de algunha maneira ritualizalo, sí, ritualizar a escoita, para tamén poder acompañar a persona que o está oindo e que sea como unha listening party individual cada un na súa casa, non? Entón, é que non recordo cal foi o primeiro momento, si, cando me veña o recuerdo, eche de enviar un audio, en plan, acordeime, foi isto. Pero empezou a surgir toda esta idea, ¿no? De eso, pues, pues molaría facer unha veliña e entonces pos unha pequena intención e eso a ti faiche unha preparación, porque é unha chuminada, é unha tontería, pero faiche, oblígate a pararte Mm. e a decir, tengo que buscar un tempo de calidad, facerme un café, non sei que, vale, ahora, encendo a vela e vou. Despois, claro, hai moi pouca información mentras vas escoitando o disco, pero a necesaria para contextualizar que está pasando Mm. e a suficiente para non distraerte do realmente importante, que é a música. E, e despois, cando acaba, pois hai un pequeno peche e despois está o podcast, que xente dentro desa caixa hai acceso a un podcast en exclusivo que gravamos en Estudios Mans. Este disco está dividido en 5 áreas e hai un episodio por cada área con, con Iago Pico, con Guadi Galego, con unha coach e psicóloga e coa miña mellor amiga e coa miña parexa, que son xente moi importante para o proxecto, ainda que pensedes que non, que sostuvo este proxecto tamén de moitas maneiras. E aí despois, pois unha vez terminas de centrarte no importante que é a música, tes todo ese contexto de que pasou, no? O que estamos falando na entrevista, todas estas cousas que nunca se saben e que é imposible que adivines escoitando a canción, pois axúdanche a contextualizar, a valorar, a disfrutar e ademais, pois no podcast facemos moito xogos, rímonos moito e está super guai. E nada, despois hai un caderniño tamén, porque eu son esta persona que vai sempre con unha libreta a todos os lados, É que entonces a min o caderno vaime dar a vida. Porque eu agora teño aquí a Totebac. Eu agora se, ata te va que encanta eu como dende queda. que me jodín o ombreiro, que aí estou levo xa 11 meses xa con el feito merda. Claro, durante unha época entre que iba co cabestrillo, non podía
casi nin meter a mano no bolsillo, claro, carteira, móvil, chave, non sei que, era unha mierda onde levaba. E un día collí un tote bag da miña parexa que tiña e metí. E dixen, hostia, é que isto é comodísimo de Dios. E agora, dende esa, ainda que xo jodido, de verdad que me complicaba moitas veces ir ao bolsillo e tal, pero dende esa acostumbreime a coller cunha tote bag e sempre levo unha libretiña para cando teño ideas ou a quen escribirlle unha canción que quero facer un vídeo ou tal, e levo unha libretiña para apuntar co meu bolígrafo, levo aí pois as chaves, a carteira, a batería externa por se vou estar fora, non sei que, e claro, eu cando xa vi que tiña isto digo, hostia, que outra tote bag, aparte que está ben chula, como dixen, tamaño adecuado para meter cousiñas e que non sexa moi voluminosa, que joder, un puntazo absoluto isto tamén, Pois sí, fixamos eso, pois é que o ritual salvaxe, pois eso, ten elementos de merchandising como a libreta e a tote bag e a vela, que en realidad fai parte do ritual, pero despois pois quedache aí pola casa que huele maravillosamente. Sí, huele ben, huele ben, Eh, huele. a verdade é que huele super ben e pareceme que como para todos os públicos. Tiña bastante medo porque me chegou pedina sin olela antes e dixen, ai, Dios. A ver o que... Pero huele bastante ben. E nada, o máis importante do ritual salvaxe de toda esa caixa en realidad ven en unhas tarjetitas que eso, ese acompañamento a través das áreas das cancións, que é unha información que non tes se escoitas a canción en Spotify ou en YouTube ou donde sea, e que realmente modifica totalmente como estás escoitando o disco. E o acceso a ese podcast que a verdade que é genial, está super ben. Eu Fixémolo uns 3 mans e foi genial. o podcast teño que dicirche que aínda non o puxen Home, a ver, No, pero por unha razón. Eu teño tempo, por sorte ou por desgracia, teño moito tempo libre. sí. Entón, podería escoitalo, pero non o quixen escoitar ata ter a conversa. Bueno. Me apetecía non ter tanta, entre comillas, información Sí. escoitalo despois, pero teñolle ganas porque aparte, joder, que aparte, por exemplo, de Guadio de Iago, que supoño que hai anécdotas e historias e tal, Sí, é como guai, pero entre comillas, é esperado, típico e tal. Seguro que mola moito porque hai moitas cousiñas aí detrás. O episodio de Yago creo que é dos que máis se vai a ajustar, diría, porque está super chulo, super chulo. Pero as outras historias, outros capítulos, claro, son como o que depois eu seguro que o do Iago me mola moitísimo e saco moitas cousas que me gustan, pero claro, de repente me presentas episodios, me presentas outras cousas que para nada é o normal, O o habitual, habitual eso ou o sí, que eso a sí. xente faría e é como, joder, é que ata nesto me estás facendo algo distinto e é como, mira, non sei se me vai a gustar ese episodio, non sei se o vou disfrutar ou non, non o sei. Sí. Pero, hostia, me estás ensinando outras caras de Marián, me estás ensinando outras realidades relacionadas co disco que o que estamos a falar, o que un pouco en xeral toda a conversa, que é, joder, ir fora do rego musical do típico, pero un rego que creo que é moi necesario que a cuidar desos artistas, que non que se enseñen tamén esas caras. Incluir a dimensión humana do artista. Que a veces o artista, e eu son a primeira en pecar de eso, comparte solo o relativo ao profesional, sabes? E a veces a información de máis valor é a humana que está pasando detrás. Entonces, claro, cando eu levo o meu mozo a podcast a falar de que me tuvo que aturar todos estes anos con unhas crisis de ansiedade que flipas, chorando, e do jodido que é ser parexa de un músico, porque a realidade, o sea, ou cando levo a miña mellor amiga e poño un pouco en valor como as amistades se axudan a chegar a donde estás porque están aí apoiándote, indo a traballar contigo, a botarche unha man absolutamente todo, e tamén porque me parecía interesante que son persoas que me encantaría que a xente conoza, ¿no? E porque están moi relacionadas con cada área do disco, ¿no? Porque a miña mellor amiga pois, é unha persona que, como a min, en paralelo, viveu transformacións moi grandes. E despois, pois, Iria Barona, que é a miña propia terapeuta, que me axudou e me acompañou a aprender a relacionarme coa música, coa miña profesión dunha maneira máis sana, ¿no? Entón era en plan, quero que a xente sepa que isto existe,
que é posible, que non hai que ser un artista atormentado, que hai moitas formas de facer as cousas, que eu tamén retrasei o proceso porque quixen aprender a vivilo dun xeito san, sabes? Entón fui máis lenta porque non o vivía ben. O sea, había moitas cousas que me facían sufrir e que nos fan sufrir a todos os artistas, sabes? Sentirte de menos, que si la comparación, que si no sé qué, que si esto, que si lo otro. Entón, bueno, parecíame de moito valor e con esa excusa, pois ao final contar as historias que me apetecía contar. Porque que sentía, eso sempre tuve en ganas. O do podcast tuve no clarísimo desde antes de gravar o disco. Era algo como un soño que tiña tamén e que ao final puiden facer por todo lo alto tamén e foi increíble. Que é que me apetecía en algún momento poder contar as historias detrás das cancións. Porque é como, si, la canción es genial, buah, pero si te sabes la historia, sabes? Que é algo Entón, que eu levo un tempo reflexionando, e máis agora, e agora que estabas a contar ti, que, claro, moitas veces os artistas, eu sempre digo que o grupo o artista en cuestión conta se quere o que hai detrás, a veces non queren contalo e é totalmente lícito. Pero é unha cousa que eu non me sí. parara a pensar, que é cando se vende un disco como o disco máis personal, o disco máis íntimo, o disco máis no que máis me abrín, en ese caso non se conta o que é, no, es que me abrí mucho en este disco, pero por qué? Non te lo cuento. E é como, hostia, non me digas que te abriste muitísimo neste traballo, pero non me estés contando por qué, o sea, non me vendas algo que non me vas a dar completo, porque non, me abrí mucho en el disco. Escoitas o disco, eu penso as miñas historias, e igual eu vou para un lado, pero non son as túas historias, entón é como, joder, facelo desta maneira como faz ti mola moito, e despois a parte do psicólogo, isto que dicías ti, esa parte de atormentarse, que un pouco que eu dicía antes, xente que agora está deixando que se agobia ou que tal, que a mí me No, pasou. sí. A min con isto, eu agora estou nun punto neste proxecto, nun punto guapísimo, des que me la suda todo, eu quero facer conversas como esta, levamos unha oriña, estaremos un poquinho máis, me da igual, non sei se é a conversa típica, non típica, me da igual. Se agora creo, de feito, estou traendo a xente que me apetece, que me motiva por cousas, e me dan igual todo o resto. Pero houve unha época na que me agobiaba moito porque quería que me contido unha mierda ou das cifras, non sei que, non sei canto. Eu consegui máis ou menos salvalo eu solo con amigos e tal. Pero non sempre é fácil pasar estas Sí. cousas ou levar un proceso como o de sacar un disco dunha maneira sana, sen agobiarse, sen sufrir moito, e ter e falar dunha figura como esa, e visibilizalo da maneira que ti o faz, tamén é valiente e necesario, porque Sí, hai sí, que sí, deixar sí. claro joder, se pode, se debe acudir Sí, a sí, alguén que sí, te sí, sí, axude. sí. Sí, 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 sí. No, ese episodio é dos meus favoritos. O sea, é precioso. Ese teño É que moitas ganas, Ese sí que é Iria Barona, é que ela solo vela e xa é como que entras en estado de meditación. Porque desas personas, tío, que están tan colocadas na vida que como, joder, tío, que puta animalada. E ela é artista tamén, ela ven do arte en realidad, o sea, a psicoloxía veu moito máis tarde na súa vida, non? Entón mola porque é unha persona como que te entende de dentro, sabes? Porque, bueno, ela é bailarina de profesión, pero da igual o tipo de arte, non? Pasas polos mesmos procesos en absolutamente todo. Crear, quedoume claro desde foi un tempo que crear o que sexa Exacto, da exacto. maneira que sexa compartir algo dunha Sí, máis menos ten rasgos son comúns. procesos como moi compartidos. Sí, sí, sí. Incluso con calquer, eu sempre dixo, con calquer negocio de Sí, emprendimiento, sí, sí, sí. no que seas emprendedor, como pasas polas mismas cousas. Pois sí, o podcast, buah, xa me dirás, pero mira, hai poucos momentos na vida no que te sintas super conectado, radiante, despreocupado, auténtico. Eses días de grabación foron a leche, foi super bonito e estamos todos como tan encantados que creo que, Dios, fai que o podcast sea precioso, a verdad, super chulo. Ademais, joder, grabado guai, nun lugar Super, guai, tope de gama. polos vídeos que subiches e tal, joder, aí no sofá guai, con cas Sí. camas tal, que queres que non, tamén lle dá outro Joder. outro carácter ao que estades a facer.
Sí. Aceptar, todos aceptaron moi ben a idea de facer o podcast. É dicir, Eh, lles molou a idea ou non sei se reticencias, pero era como ai, pero isto merecerá a pena ou interesará ou tal. Creo que depende un pouco da persona. Hai persoas que me dixeron que sí á primeira, hai persoas que por motivos personales seus lles daba yuyu O que o abrirse, e aparte porque saben que a miña perspectiva é ir a eu aí digo, falo como se falara ca miña mellor amiga sí, de toda a vida, que hai unha refiérome. que hai unha cámara porque hai unha cámara, pero ti a idea é O falar sea, sen o como se sea, non houbese xente, nada. aí falamos de todo, todo, todo. O sea, son conversas íntimas. Entón había xente que por motivos personales seus, pois lle daba un poquito de yuyu. De feito, hai xente que se abreu máis e xente que se abreu menos, pero iso vai, pois, no momento de cada un e está perfecto. Pero bueno, máis ou menos todo o mundo, a pesar dos medos propios, foi en plan, sí, sí, parece unha ideaza, que guai, a tope contigo e xa está. Pois entre estes días eu voume poñer porque xa te digo, sí que non quería por esa parte facelo por aparte que unha cousa que a mí non me gusta moito ver conversas de outra xente en xeral, entrevistas e tal antes de entrevistalos se hai publicadas, me gusta que se máis real e neste caso me apetecía non saber nada Sí, de non aí. estar tan contaminado, No, non? e por unha razón, porque tampouco me apetecía preguntar, porque eu sei que si cando me contas cosas, o sea, escoito cosas de aí, despois iba a querer preguntar ou ibas a mellor sacar cousas e me apetecía que esa parte quede aí como tamén un pouco máis apartada para que os que escoitamos ou a xente que adquira o ritual pois vai aí a poñer que, oye, é unha cousa, joder, ao final é un plus tamén dicir, oye, escoitas pillas o ritual, oye, regaloche isto, tes esta cousiña tamén, bueno, que xa unha cousiña máis que tamén está guai. Sí. Jo, unha cousaza, porque ao final é o que dicimos, está feito nun No, é estudio que, tope o de sea, gama, non é como ojo, cuidado. non é como Seguimos, isto. sigo invirtiendo, invierte. Claro, é que non é como isto que ao final o que fago eu é moi sencillo, é unha miña cámara aquí, a túa cámara e xa está, quer dicir que non hai hai unha inversión na miña cámara ou no meu micro, pero non hai nada. Sí, sí. Neste caso, hostia, eh, hostia, é que eu xente vos podo dicir sen saber exactamente o equipo, pero vos podo dicir como alguén que o ano pasado, este ano, esta quinta temporada, non, a cuarta, tiña a súa idea de facelo, empezar a facelo presencial, mirou equipo, mirou tal, e para facelo relativamente ben, non chegaban 100 euros, nin 200, nin No, 300, que dicir, no, no. todo eso, facelo eso. Yo estoy hablando de miles. No, no, De por miles. eso, quer dicir Sí, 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 que sí. é outra inversión e ai. Sí, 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 sí. No, está xenial. A ver, a idea do ritual era que se o adquires, tes unha comprensión total do proxecto. O sea, se te cuenta todo de muchas maneras, acompáñaseche de varias maneiras, jolín, en realidad levas moitísimo contido, sabes? Eh, e bueno, tamén que percibas eso cando compras, que dijas, joe, canto contido recibo, sabes? É que, mira, e dúas últimas cousiñas ahora te vou preguntar por un pouco polo futuro, é que tanto a vela, que isto sí que vou ler, o de amárrate a miña voz, como a frase, bueno, as dúas frases que hai na primeira tarxeta antes de empezar a viaxe, que esa sí que non a vou a ler, pero hostia, eu parece que estou moi emocional últimamente tamén, pero a Es forma bien. na que comeza é como colles a tarxetiña, que isto sí, vale, isto xa se viu, pero colles a tarxeta, das a volta, e les isto que hai aquí, buah, o sea, xa é, solo por esas cousas xente de verdade, pillade o que merece moito a pena e xa non só a parte económica que tamén, pero a parte para vos, os aseguro que vos vai a gustar e eu creo que máis dunha vez, mentras a veliña aguante, vou facer o ritual. Aparte, eu teño un ritual con moito tocadiscos
que non sei se no vídeo cheguei a poñelo, pero eu como toca discos, eu poño o vinilo de moitas maneiras. A veces poño o vinilo mentre estou aquí escribindo, acaba, giro, dou a volta e tal. E outras veces poño baixo a persiana, prendo unha candea, poño o vinilo e séntome aquí nesta silliña, que aparte teño unha silliña nova por fin. Ole, ole. Recosto a silla e me quedo así recostado, ca candea, con todo apagado, solo a veliña aí posta, a escutar música. Non sei se é algo subjetivo meu, pero calquera canción de Ninjures, Estopa, Grande Amore, 21, Super Submarina, da igual, de todos os vinilos que teño, calquera estilo, mira que dixen estilos distintos. Desa maneira disfruto a música Home, claro, cun punto porque non te estás distraendo. Os ollos distraen moitísimo, verdad? Moitísimo. xete, cando fagades o ritual, teléfono apagado, así no outro ladiño, nada de mirar teléfono, se fai escoitando a música simplemente. Futuro. Está o disco, Sí. está este ritual, xa por fin está este proceso rematado, pero agora continúa o camiño, agora continúan as Yes. cousiñas. É complicado, Pois como dicíamos, facer concertos, cousiñas, pero que queremos pensar que non é complicado. Porque senón afojo xa. Pero nada, despois de estas 2 semanas que me vou a dar de intentar non pensar moito no futuro e recuperarme un pouco do achuchón de curro que me levou todo isto, nada, a idea é preparar un directo fiel a todo pues, a todo este universo, ¿no? Que aínda está por definir, teño inclinacións naturales e teño que ver se logro levar a cabo a idea que teño e se consigo a infraestructura pues tamén de económica e de booking e de todo para poder realmente levar o directo que quero pues, ao directo, vale a la redundancia. E así serán meses de traballar en todo isto, de facer presentacións e de ir rulando por aí. Pero se che digo a verdad, ahora mismo non podo nin pensalo durante 15 días porque senón non me dá a olla, estou un pouco chegando ao punto máximo de burnout. Así que nada, estes 15 días necesito simplemente poñerme o disco e celebrar moitísimo. Pero a partir de aí sí que me poñerei a tope con eso. Todos estes anos intentei non tocar o disco nada en directo, hubo un par de ocasións nas que si o fixemos, pois esos premios NARF agora, no Festi da Luz que ti me viras, tamén tuveramos como que de feito fóramos en acústicos, 2 solos, porque aínda non estaba como toda a parte do directo armada en realidad. E bueno, tocábamos para eventos privados e cousas así, pero non houve como aberto ao público moita cousa que me apetecía esperar a facelo. E a ver que pasa. porque A verdad, teño moitas ganas. non te vou preguntar moito sobre isto para non acercarnos a ese burnout que decías, non? Pero sí que imagino e entendo tamén un pouco polo que dixes agora que este disco e isto que a xente o entenda lóxicamente, o que vou dicir que creo que é o que ti pensas, non se merece calquera presentación. Non, me refiro, non, porque ao final a música se pode presentar de moitas maneiras, se pode presentar con guitarra sola, con Alberto aí maravilloso, se pode presentar con banda, se pode presentar nunha sala X, outra sala nun festival dunha maneira ou nun outro festival a outras horas. E é unha cousa, isto é certo, non en todos os lugares unha mesma música se vive. Eu vin a Maia, por exemplo, no Son do Camiño, e a mí no Son do Camiño moi guai, pero era como, o sea, non cheguei a sentir estar vendo a un artista tan top como me pintaban ou tan guai como sen máis. A ver outro día no Coliseum, que vale, un recinto máis grande, pero ao final é un recinto pechado, xa co seu público, todo o mundo xa máis a tope, máis tal, pois xa un recinto pechado que favorecía moi ben a proposta dela, todo o momento, o sea, fixenlle crónica para Mundo Sonoro que creo que nunca me costou facer unha crónica como esa, porque como expreso todo o que vivín,
eu estaba ca miña parella que non escoita prácticamente a Maia nunca. E estábamos os dous, era como o vello de punta, era como, o sea, non pode ser o que está pasando aquí. E quero dicir con esto, que ao final os artistas tamén queredes presentar a vosa música dunha maneira ou exigides certos lugares ou certas condicións ou certas cousas non por sobradas, nin por moito menos, sino porque sabedes isto que estou a contar, que a vosa música nun lugar X se vai a disfrutar, pero nun lugar Y vai a ser unha puta locura porque se vai a poder sentir da maneira que está, e máis nun traballo como este, con todo o que te detrás, que a idea que hai con como ti o vives, o viviches e o queres expresar. É que vai un pouco por aí. Gustaríame que o espacio fora coherente á proposta, sabes? E ten o seu plus quizás de dificultad un pouco, pero bueno, teño que dedicarlle o tempo e darlle a volta para facer que sea viable. Pero, a ver, é verdad que é unha proposta super versátil e que podería levala todo Sí. hacia o festival e non sei que, e o ruido e non sei que, pero é verdad que me gustaría facer unha gira íntima, sería o soño, en teatros, casas da cultura, espacios alternativos. Esa é un pouco a miña idea. O meu intento vai a ir por aí, despois veremos que pasa. Pero o meu intento vai a ir por aí porque é o que dices ti, o sea, se realmente quero que haxa unha comprensión do directo, que a xente estea calada mentras escoita a música, pois necesitamos que o espacio invite a eso, nada máis entrar. Sí. Entón, nesas andarei, intentarei, como siempre, ser unha rayada e facelo o máis fiel posible. E intentarei tamén cos directos alá antes do 2030. No, é broma, pero... Aquí facer lóxicamente un chamamento a festivales, salas, lugares que queiran, que falen Oh, contigo e yes. a partir de aí xa Sí. que axuden un poquinho tamén eles Sí. a chegar ao que sexa, e como sempre, algo que debería dicir ao principio, pero que digo sempre ao final, van a estar as túas redes nas descripcións, en todos os lados onde vai estar o podcast disponible, para que a xente estemos atentos a o que vai a vir no futuro, que preguntemos cando vais a concertos, pero tampouco estemos todo o tempo preguntando xente, xa sabedes que vai precisar un tempiño para dar forma a seguir adaptando todo, pero que estemos aí atentos ao que vai Sí. a vir, que joder, conseguiche sacar o disco. Conseguiche Sí, sacar sí, no. o que che apetecía Checkpoint. co tempo, despois de todos estes anos de traballo. Non sei se os concertos chegarán en un mes, en 4, en 6, Sí. pero creo que teño claro que van a chegar. O sea, Sí, no, van a chegar, quer claro. dicir, non te vas a dar para nada por vencida, tardarás en encontrar os lugares ou tardarás en ter o formato exacto, pode ser, pero chegaches a isto, vas chegar Sí. a facer os concertos, Ao resto. pero Sí. segurísimo. O sea, moi claro. Ahora ben, xa por ir rematando, ti falaches ca Marián do futuro. A Marián Sí. Salvaxe foi a que che levou a que estemos aquí agora, teñas ese traballo e este todo isto así. Pero, se ti agora, mira, que esta pregunta a fixen últimamente algunha vez así suelta e creo que hoxe ten máis sentido que nunca. Se ti agora puideses falar con esa Marián de fai anos, hai algo máis que lle dirías do que ti joder, hostia, plantamento. A Marián de agora lle diría algo máis Estamos a entrando en un bucle temporal. Sí, porque claro, sería a Marián do presente, diríalle algo máis a Marián do pasado do que lle dixo a Marián Salvaxe. Tuvemos xa moitas conversacións, pero... o que máis supoño que sería un recordatorio constante de que confíe. Falo por min, pero en general creo que nos falta moitísima confianza. E a min a primeira, de verdad, as crisis de confianza son continuas, e ter a capacidade de relacionarse mellor coa incertidumbre, confiando a tope en que ese deseo que tes aí, ese anhelo, xa está cumplido, xa está. Cando?
pois non sabemos, pero xa está cumplido, xa vai chegar, que non haxa un factor de estrés gigante, no? De cando, como, non o estou vendo, tal, empezar a que confíe máis, si confiara máis, todo sería moito máis fácil. Na vida, no curso das cousas, nos tempos divinos, en si misma, en X, no? Cada un que o vexa pues, un pouco desde a súa cosmovisión, pero sí, o factor da confianza en un principalmente é clave, a verdad, nos recursos propios, sí, nas capacidades propias, non sei, creo que temos unha falta de autoestima generalizada en general, máis ou menos, e pois ese voto de confianza propio creo que lle facilitaría a esa Marian pois moitísimo máis os procesos que foran pois menos dramáticos. Wow. Wow, porque é absolutamente verdad, tanto para esa Mariam como para o Daniel do pasado, como para o pasado De calquera. de calquera que pode estar escutando isto ou demais, porque é certo que un dos grandes problemas, temos moitos problemas no noso día a día, na vida e demais, Sí, sí. pero a confianza, o, o seguir adiante, o pensar que podemos ou que se pode facer, é do que máis pecamos, creo que a maioría. O sea, que esa mensaxe, cuidado, o sea, creo que van a coller moita xente para si mesmos van a facer a súa, como seguro que van facer súa a túa música. Mariam, mil gracias. Mil gracias. No, a ti, jolines, por o teu tempo, a túa enerxía, as túas ganas, por haberte parado a escoitar o disco, pareceme un profundo privilegio, a verdad. O sea, non sei cantas máis entrevistas vou a ter na que a persona que está enfrente se escoitou a miña música, sinceramente. Entonces, valoro profundamente, quero que o sepas, e agradezo profundamente. Eu estou que é certo que aquí van 249 conversas feitas desde que empecé o proxecto ca túa. Algúns repetichedes, outros novos. Sempre tento. É unha cousa que teño. Non me preparo as entrevistas como tal, non me gusta. Non teño. O sea, aquí o único que podo. Podo ensinarlo porque o único que teño dúas libretas aquí. Unha que é a programación toda do radar para saber o día no que se vai emitir. E esta outra, que, bueno, pues non aquí na cámara que me ve a xente, pero aquí ves ti, que só teño o título do disco, por se acaso se me olvida moitas veces, verdad, que sumo a punto, e teño apuntado visita a setembro 2024. E apuntei aquí o minuto 17 que explicas aí un pouco o disco para facer un corte sobre eso. Non teño apuntado nada, non me gusta as preguntas, pero sí que me gusta escoitar a música, saber lóxicamente quen está aquí, e cando hai casos como este, ti me dicías, cando estábamos para facer a conversa, dicías, joder, quero que escoites o disco. E é certo que, por exemplo, algunha entrevista que fixen de algún proxecto que iba a sacar disco, pois non o teño escoitado, non pasa nada, non creo que a veces sexa necesario escoitar todo o disco para poder que ti fales, non? Sí, O sea, escoitar a eso música por e tal. supuesto. Pero, que pasa? Que sí que é verdade que, por exemplo, neste caso era como, hostia, que teño que entender, non sei o que eu vou a preguntar sobre o disco, non sei o que vamos a falar exactamente sobre o disco en sí, pero preciso entender o que hai detrás. E o que hai detrás, creo que non se, no teu caso, volvo a repetir, se entende moito máis facendo o ritual, e seguramente agora cando escoite os podcasts se entende moito máis. E creo que era obligatorio facelo desta maneira. Creo que máis alá de que me gustase máis ou me gustase menos, que xa che digo, ahora mismo ademais no Spotify, que é certo que unha plataforma con todas as súas cousas, pero bueno. Nas estadísticas de escoita, ahora mismo estamos a día de hoxe, 4 de febreiro, que estamos grabando isto, o artista principal que está agora mismo ahora mismo, de feito, estou subindo vídeo cada semana con os artistas principales que máis escoito. Ahora mismo neste momento eres ti. Teño que aguantar hasta viernes, así, venga, vamos. No, vas a aguantar. Aparte creo que o posto desta semana vai estar moi... Os postos van a estar casi como están agora, porque estou escutando a ti, estou escutando a expresidentes,
outro proxecto Momo, todos os verdes, bueno, escoitando cousiñas aí que molan, pero sí que creo que o lóxico é escoitar e entender. Creo que, Sí, sí. eu non sei, sempre pa Mondo, cando fago entrevistas pa Mondo ou estas, creo que os artistas vos merecedes un respeto por parte de quen fai a entrevista. Pois a entrevista será mellor, peor, non o sei. Pero creo que a única forma de... Hubo quen me dixo a nivel Mondo, non a nivel nacional, que me dixo, hostia, es que escuchaste el disco, e yo... Claro, que dicir, teño que escutar o teu disco, o sea, a mí me mandas unha nota de prensa, pero a nota de prensa non me gusta, e eu, por exemplo, aquí unha cousa que fago, eu sei que moitas veces non fago preguntas moi centradas nos discos en sí, porque me gusta leválas por outro lado e me gusta, pois como fixemos hoxe, centrarnos no proceso, centrar en entender o porqué, centrar no que a mí me expresan as cancións, porque creo que mola moito tamén facelo e creo que vos merecedes tamén cousas como estas, non sei, mellor ou perfectos. Pero vaya, que eso, que quería poñerlo en relieve porque é de valorar e, como falábamos un pouco antes, extrapolas aquí tamén, non é o habitual. Que a persona que che entrevista leera máis que a nota de prensa, sabes? O sea, é verdad que vivimos nun mundo moi rápido que afecta transversalmente a todas as profesións, pero é verdad que cando tes alguén diante, que cando sucede a providencia divina, que a persona que tes diante se tomou o tempo, xa non digo de escoitalo enteiro, pero de ter algún contacto co teu proxecto e de poñerse en contexto, pues se agradece de corazón, a verdad. De feito, última confesión, e xa despedimos o podcast, tengo que recoñecerche que a nota de prensa, vale? Sí. Non a li. Bueno, No, pero no teu caso que máis dá, porque no, claro, sabías, pero non che iba a contar nada novo a no, ti, pero a sabes? veces sí que me gusta ler igualmente, por se hai algún dato. Sí, sí. No teu caso, teño que recoñecerche que non a li. O sea, eu Pero- son os pero- contrarios. Sí, pero tampouco ibas, no teu caso, como xa estabas atento ao proxecto e tal, é que en realidad a nota de prensa non che iba a contar absolutamente nada, sabes? Porque resume un pouco o que está pasando, pero e ti xa sabías máis do que pon na nota de prensa. Sí, pero por verdade que hice eso, pero digo, hostia, que eu fixen o contrario, eu a nota de prensa, no? Que pasa que estás na base de datos e vai No, chegar sempre. pero que así recibo, e ahora tamén escutarei que me mola. Bueno, ahora fago unha confesión. Ahora vou a ler, cando cortemos, vou a ler a nota de prensa, fago unha confesión así Sí. off topic e dixo a xente, Moi bien. que vai a dicir? Xente, eu que sei. De verdade, mil gracias por ter estado por aquí. A ti, corazón. Vouche facer un convite xa, cando sexa, no momento que sexa, e eses directos vayan a chegar, ou vai a chegar unha presentación, ou vai a chegar o que teña que chegar, esta é a túa casa para que falemos Genial. do que vai a pasar e do como foi todo este proceso para chegar a eso. Que ganas, pois xa vou a empezar a conectar con Daniel do futuro e Marian do futuro, que xa sacaron o directo e xa se viron no directo. Para que conten como foi. Exacto, no, como se fai eso, como se chega aí. E ao que respecta a xente que viu isto, como sempre estou dicindo agora, se me coñecechedes agora gracias a esta conversa, na miña canle hai casi 250 conversas publicadas. Non tedes que ver todas porque son moitísimas horas. O único que vos pido é que miredes quenes son os convidados de cada programa, vayades ás distintas plataformas ou aos distintos lugares onde escoitedes música, escoitedes a súa música e lle dades unha oportunidade a todos e cada un dos proxectos que pasaron por aquí, porque todos, dunha maneira ou outra, merecen moito a pena e seguro que escoitades ou descubrides xente que pode ser imprescindible na vosa discografía ou que van a ter cancións que para vos poden ser importantes, que é o máis bonito que se pode ter. E vouche facer a última pregunta. Venga. Que creo que, vale, ti eras publicista, sigues sendo publicista, tes esa vena, pero sí, creo que algo de biología seguro que sabes. Algo de que estudiaches, cando estudiaches... De biología? Sí, a ver, eu creo que isto me vas a poder responder ben, estas cousiñas, porque... Que medo. Ti sabes que se o ser humano comemos e bebemos, sí, temos nutrientes para vivir, non? O corpo, o que biológicamente vai a seguir adiante. Tamén sabes que a música ten cousas moi boas, non? Para a mente,
e podes Ujú, axudar moito a seguir adiante. ujú, E sabes que unha cousa sen outra non merece a pena. ujú. Entón, cal é esta... É que sempre fago esta reflexión que non ten nada que ver co que vou dicir agora, porque, xente, vémonos na próxima conversa, que agora mesmo non sei cal vai a ser, pero vos aseguro... Ah, non, sí, sí, que sei cal vai a ser. Próxima conversa con meu amigo César Decenti, que ides a gozar moitísimo esa conversa. Pero, xente, vémonos nas próximas conversas, pero sobre todo, vémonos onde haxa música en directo, porque a vida sen música non merece a pena. E se esa música é a de Marián, pois mellor que mellor. Non ten nada que ver o que dixen antes con esta reflexión, pero me gusta hacerlo porque yo que sé, porque soy gilipollas. A la xente, ata a próxima. Chao, chao.